Este proxecto, baixo o título Cada Vimbio conta, coñecernos para conectarnos, desenvolverase do 5 ao 21 de maio en 2 xornadas técnicas e 4 actividades distribuídas por distintos puntos da provincia: Ribadavia, Allariz, San Cristovo de Cea, Quintela de Leirado e a Pobra de Tribes. Nos traballos que se fixeron ao longo destes anos podemos comprobar que temos unha rede ampla, moi ampla de espazos culturais, etnográficos e etnolóxicos, espazos expositivos neste ámbito, e eu creo que é moi positivo pois que as institucións incentiven a cidadanía a reflexionar e a pensar sobre estes espazos, sobre o seu contido, a súa razón e as actividades que se poden levar a cabo no mesmo. Naceu a idea de crear unha rede de museos ou unha rede que dinamizase todos estes espacios que tiñamos na provincia. O tempo foi pasando, fomos facendo reunións, falando, preparando o traballo, e no ano 24, creo que foi, materializouse o primeiro, despois Fátima vai a afondar en todo isto, materializouse o primeiro traballo, un traballo de investigación que xa fixeron dende a Universidade os técnicos de antropoloxía, no que localizaron na provincia máis de 70 espazos. Nas xornadas participarán relatores de recoñecido prestixio no ámbito da xestión museística e do traballo en rede, para chegar ás súas experiencias e perspectivas externas que enriquezan o proceso. E tamén participarán persoas que traballan en espazos museísticos da provincia para identificar boas prácticas e detectar as necesidades compartidas. O que presentamos aquí son seis actividades, 2 xornadas con conferencias de expertos e expertas na xestión das coleccións a través dos museos. Vai vir Juanco Pérez Álvarez do Museo do Pueblo de Asturias o martes que ven, o día 5, empezamos en Ribadavia, e tamén virán o vicepresidente do ICOM, do Consello Internacional de Museos, e o director do Ecomuseo dels Vals d'Arneu de Cataluña. Esta fase busca activar relacións entre os centros e sentar as bases para futuras políticas culturais máis coordinadas, sostibles e adaptadas á realidade do territorio, reforzando o papel dos espazos museísticos como axentes clave na dinamización cultural da provincia.